de OSE consiste en comprar e posteriormente devolver. Pode parecer algo absurdo, pero realmente está moi ben valorado e moi ben pensado, porque isto que crea é unha necesidade na contabilidade de todas estas tendas. O obxectivo, pois, de un pouco empuxar a patronal a que cambie o seu xeito de traballar, que é negarnos a posibilidade de abrir a mesa de negociación. Isto pensamos que pode ser un empuxe para que as grandes cadenas tamén se senten na mesa de negociación. Empezaremos coa reforma laboral aprobada este ano, en xullo, donde se di que se os convenios non están negociados ou non están asinados, non teñen vixencia, é dicir, non teñen valor, acabaría o seu texto por desaparecer e as súas melloras económicas e sociales tamén desaparecerían. Podemos ter un problema moi grande en todos os convenios colectivos de pasar a ter un convenio de mínimos utilizando o Estatuto de Traballadores e con un salario de 641,44 euros.